Ping. Pong. Con Bryce Patiño, de Free Soul Warriors Crew. Que te está parecendo el evento? Pois unha pasada. A verdade é que é un luxazo ter aquí en Galicia un evento destas características, desta magnitude. A verdade que a miña sincera enhoraboa a todas as persoas que están implicadas neste evento, porque é unha pasada a cantidad de equipos que veñen, de todos os países, o sea, unha pasada. Es la primera vez que vienes, ¿no? Por Sí. lo que intuyo. Sí. Vale. ¿Cambiarías o mejorarías algo del evento? A ver, pa min está perfecto, o sea, non tiven tempo tampouco a poñerlle ningunha pega, xa che digo, o primeiro estímulo que teño de participar nun evento destas características é a primeira vez que veño a un sitio e alucino ca capacidade de montaxe e de todo. ¿Cómo definirías tu estilo de boxeo en una palabra? Estilo Crawford. Antes de entrar al ring, ¿qué se te pasa por la cabeza? Puf, pois non moitas cousas. Antes de entrar no ring, sí, estaba máis nervioso, pensaba, bueno, na familia, no proceso, moitas cousas, pero despois dentro do ring, mentalidade de gañar. Si fueras un golpe de boxeo, ¿cuál serías? Jab. ¿Quieres hacer una demostración? Sí. ¿Cuál es tu golpe favorito para usar en un combate? O jab. Si te tuvieras que definir como un Pokémon tipo lucha, ¿cuál sería? Charmander. ¿Cuál es tu referente en el boxeo? O meu sensei, Tony. ¿Prefieres ganar por KO o por puntos? Buf. A ver, non viví ningunha das dúas sensacións porque acabo de perder, pero eu creo que gañar. Eu participar pa min xa foi importante, porque pasei unha temporada na que, bueno, pasei por un proceso que estaba mal físicamente, mentalmente, bueno, perdón. No, perdón, ni perdón ni permiso, ¿eh? Ya te lo digo. E grazas ao boxeo, pois conseguín baixar un montón de kilos, estaba en 140 kilos, agora peso 104, e pa min, eu aínda que perdera, xa gañei por ese proceso que fixen. Qué bonito, ¿eh? ¿Eres más golpeador o contragolpeador? Contragolpeador. ¿Qué te motivó para empezar a practicar el boxeo? Pois un cambio de vida, de hábitos. Muy guay, pues muchísimas gracias y a seguir disfrutando del evento. Gracias.